Laia Rodil, deputada do Bloque Nacionalista Galego, ti hubo un vídeo que se fixou viral precisamente porque falabas dunha sentencia histórica do Tribunal Superior de Justicia de Galicia con respecto a unha vulneración de dereitos da CRTVG. Sí, no caso de Carlos Jiménez, non? Que creo que é moi coñecido por todo o mundo pola gravidade dos feitos que se probaron nesa sentencia que condenou a CRTVG pola vulneración de dereitos fundamentais, o dereito á liberdade de expresión e o dereito a tutela judicial efectiva, que son dous dereitos fundamentais que en ningún caso eu creo que deben ser vulnerados, por suposto, pero que aínda adquiren máis gravidade se falamos da CRTVG. Eu creo que é un exemplo perfecto de cal é a situación cada vez peor e máis insostible que temos na Corporación de Medios Públicos deste país, a empezar pola situación da Dirección Xeral, absolutamente anómala nunha democracia, que está posta a dedo polo Partido Popular en contra do que dispón a legislación neste país desde o ano 2011, e esa é a correa de transmisión directa que une ao gabinete de propaganda do Partido Popular cos medios públicos, que teñen convertido pois, a radio e a televisión deste país, que debe ser de todas as galegas e de todos os galegos, pois no seu xoguete para manipular, para vulnerar un dereito fundamental da cidadanía deste país, que é o dereito a acceder á información veraz, independente, objetiva, e para nos tamén o máis importante, se falamos dun país como noso, cunha lingua e unha cultura propias, que a CRTVG ten que servir para difundir o pluralismo político, pero tamén é sobre todo social e cultural, e tamén para normalizar lingüísticamente a lingua galega. E hoxe non temos iso, hoxe o que temos é unha corporación ao servizo dos intereses do Partido Popular, e o que reivindicamos hoxe aquí moitas organizacións moi diversas e que se garante ese dereito de todas e todos os galegos a ter uns medios públicos ao servizo do pobo, o servizo do pluralismo e da diversidade que hai na sociedade galega e non o servizo dun partido, neste caso do PP, que é o único que quere instrumentalizarlos para aferrarse ao poder. Moitas gracias a vos.